Somos a clase de quinto de P, do CPI dos Cerrois. Como este ano non temos o libro de coñecemento do medio, temos unha aula virtual no que temos o curso de sociais. Tamén están previstos ter outros cursos como o de martes, que é o complemento para o libro, e o de galego, pero ese ainda non está terminado. Por lo tanto, que vamos a explicar o de sociais. Entramos da aula virtual. Vamos a entrar como usuarios porque estamos matriculados. Vai entrar a miña compañeira Martina co seu nome de usuario. É a contrasinal. Aquí temos todos os temas que damos, sempre temos un mapa de contidos que, aunque despois vamos ter aquí para explicar e facer actividades, sempre che dá un pequeno resumen do que vai haber na unidade. Hai de todas as actividades e agora estamos con a aprobación. Pero vamos a facer un clima. Quen quere sair? Veña, Natalia. Agora a nosa compañeira Natalia vai a sair a facer un exemplo con a actividade. Vai facer a actividade a vegetación segundo o tipo de clima. Sinala a resposta correcta. Bueno, así seguiríamos con todas. Agora temos outros proxectos. Un deles é o Meteorrois. Agora a miña compañeira Martina vai explicar. O Meteorrois collémolo todas as mañanas. E ao longo do tempo facemos un climograma que é o clima ao longo dun ano. Quen quere sair? Clemente. Estes son os datos de Meteorrois e ora vou facer unha gráfica sobre eles. Dámoslle columna en liña, elementos da gráfica, eixo X, dámoslle eixo Y, e aquí temos a gráfica. E ora, aquí é de onde sacamos a temperatura, as precipitacións, o vento, a temperatura máxima e a temperatura mínima. Agora o terceiro proxecto é o noso blog, o blog de Quinto de P. O noso blog chamase A Quinta do Porviso. Chamase A Quinta do Porviso porque a nosa clase é quinto e nós no colexio temos o trasno Porviso. Aquí, en inicio, temos post que poñemos todos os venres por grupos, porque hai 5 grupos e en cada grupo hai 3 personas. Este, por exemplo, puxaron Natalia, Nerea e Ona, o grupo 5. E despois tamén hai os apartados que facemos aquí, por exemplo, poñemos contos e poemas, aquí poñemos a cultura popular de Galicia, aquí as letras galegas, aquí o colexio, que aquí no colexio temos, por exemplo, a entrevista de Laura Calva, María Vilas, que foron as finalistas de Space Labs, foron a Washington e ganaron un premio. E despois temos o medio natural, que é onde poñemos o medio natural. Quen quere sair? Lucía. No medio natural o que facemos é poñer cosas que pasan na natureza. Por exemplo, que nas fragas do Eume
Fragas do Eume arderon. Aquí os nosos compañeiros Arón, María e Estela do terceiro grupo fixeron isto das Fragas do Eume que arderon. Os pós poñémolos nunha folla de texto e despois pasámoslo, corrixímolos e despois pasámoslos ao blog cando estean ben feitos. Os traballos, primeiro poñémolo nun procesador de texto, despois metémolo na wiki, corrixímolo todos e metémolo no blog tamén, cando estea todo ben feito. Nós aquí facemos uns gráficos que o facemos no OpenDraw, facemos uns gráficos. Quen quer explicar como se fan os gráficos? Ona. Nós, co programa de LibreOffice facemos uns debuxos como estes, como os da miña compañeira. Nós, a partir dunha imaxe, facemos este tipo de debuxos no ordenador. Quen quer explicar o que facemos na wiki? Salomé. Na wiki poñemos dende adiviñas, contos, refráns e xogos tradicionais ata a medicina natural e cosas así típicas de Reis e Galicia. Nós facemos isto para que non se perdan as nosas cousas.